O refuxio de animais de Vilagarcía xa se adapta ao 100% á nova normativa autonómica. Tras a realización de varias obras, conseguiu a declaración de núcleo zoolóxico, axustándose á nova lei. Consistían en separar a zona de quirófano da zona de almacén e a creación de 2 novas cuarentenas para poder dar cabida, según necesidades, pero basicamente a maternidade e guardería para cando nos chegan nais con cachorros ou camadas de cachorros abandonados, e unha cuarentena que faga as funcións de lazareto para cando chegan cans con enfermidades susceptibles de ter zoonosis, o sea, de ser contaxiadas a humanos. O Concello encargouse de realizar as obras que contaron cun orzamento de case 5.000 euros. Esta chega súmase a que fará efectivo o Goberno local no marco do convenio coa asociación que xestiona o refuxo, que asinaron tamén esta mañá. Do convenio que se incrementa de 15.000 a 25.000 euros porque eles nos dixeron as dificultades que tiñan de antiguas colaboradores do estranxeiro que non van a poder contar con elas, en que entón que necesitaban a axuda do Concello tivemos moi claro dende o principio, por eso se aprobou no orzamento. Estes cartos axudarán a protectora a seguir adiante co seu labor. Na actualidade teñen a preto de 200 cans e 100 gatos baixo a súa tutela, e que as adopcións non compensan o número de animais recollidos. Perros bien cuidados, sin chip, con lo cual no tienen dueño conocido. Y claro, si alguien perdió a su perro, que venga a recuperarlo, por favor. Nestes 3 anos de goberno, o Executivo de Alberto Varela realizou varias actuacións no refuxo, como dotalo de subministro eléctrico e dun vehículo adaptado. Tamén destacan as campañas de control de gatos da rúa, que xa permitiron a esterilización duns 400 felinos.